A folga sigue. Acordo ou folga? Acordo. Reivindicamos un incremento salarial para os anos 2014, 2015 e 2016, que sería de 30 euros para todos os traballadores en cada unha das 14 plantas. E ademais, reivindicamos non facer xornadas laborais de máis de 8 horas continuadas. Bueno, a resposta da dirección remítenos ao convenio provincial, onde non hai constituído unha mesa de negociación. Estamos en incremento salarial desde 2013. Entón, nos ofertamos ya a empresa suspender a folga mentres entremos a negociar sin compromiso de chegar a acordo, pero así a negociar e movendo as nosas posturas. A resposta da empresa, a resposta da empresa que non negocia en ningún momento, entón non nos deixa outra alternativa que continuar con isto o tempo que faga falta. Vamos a ver, nosa folga é indefinida e continuaremos o tempo que faga falta. Hai unha unidade sindical, unidade dos traballadores total, e repercute este o período de ventas con moita diferencia máis importante do ano. É cando podemos facer máis forza. En agosto estamos de vacacións e entendemos que a empresa debería facer caso destas reivindicacións.